Presidente, bueno, hoxe traemos unha iniciativa sobre unha cuestión que ten que ver coa desfeita medioambiental, social e paisaxística que o Porto de Sanxenxo provocou e está a provocar no litoral de Sanxenxo, mentres que a Xunta de Galicia está mirando cara a outro lado. Parecera que a protección do medio ambiente, que a ordenación do territorio e a protección da paisaxe non fose en competencia da Xunta de Galicia, que non está movendo absolutamente nada para poder solventar esta situación. A situación que está o litoral na zona afectada polo Porto Deportivo de Sanxenxo é unha situación verdadeiramente aberrante, un crime que se cometeu nos en día coa construción ilegal do Porto Deportivo coa complicidade da Xunta de Galicia e Concello gobernados polo Partido Popular naquel momento, que de repente a todos colleu de sorpresa que de repente apareceu ali un Porto Deportivo en Sanxenxo, e cando chegou o informe desfavorable de Portos pois xa estaba construído. Son as políticas de feitos consumados, as prácticas caciquís que tanto danos estiveron facendo fan a Galicia. Hoxe, con esta iniciativa, centrámonos nunha cuestión moi concreta, na cacicada da ampliación dos pantaláns do Real Club Náutico, do señor Pedro Campos, que manda máis no Partido Popular que todas as galegas e as galegas que votaron ao Partido Popular, porque ao final o Partido Popular é o que fai co voto dos galegos e as galegas, se entrega ás empresas amigas ou ás grandes multinacionais para que decidan as políticas para Galicia, o que é un problema importante desta clase parasitaria que está a destruir o progreso do país. O Real Club Náutico goza dunha cesión de concesión por parte de Nauta, a empresa pública que adquiriu, que xestionou a concesión do Porto Deportivo. Saberemos cales son os negocios que están aí e a cambio de que. Precisamente neste momento a empresa privada o Real Club Náutico, que disfruta desta parte da concesión, vende solicitar unha ampliación da explotación que remataría en 2027, dentro de 10 anos, ata o máximo permitido, que son 50 anos, que polo tanto remataría no 2047. Entendemos que as presas teñen que ver porque neste momento están nas administracións competentes o Partido Popular, xa sabemos como vai a política de TIFAI, que despois saímos arreglando. Con respecto a esta petición tamén quero destacar algo. Estánse presentando varias alegacións, eu puiden ver algunhas delas. Eu entendo que hai varias que deben ser moi tidas en conta. Por unha banda parece unha burla que se este contemplando unha ampliación dunha concesión neste Porto Deportivo construído ilegalmente, cando aínda non se moveu un só dedo para regenerar o litoral e resolver a desfeita que este Porto Deportivo provocou. Hai un acordo unánime do Parlamento de Galicia. Supónse que hai unha comisión de traballo que non sabemos o que está facendo, pero de momento absolutamente nada de nada. O único que pudemos escoitar foi o señor Delmo Martín, o condeado por cobrar sobrecustes en viviendas sociais, o que opina que a paridade nas listas e a linguaxe inclusiva son chorradas, pero despois vai os minutos de silencio cando asesinan a outra muller. En segundo lugar, hai outra cuestión que tamén nos parece importante, que abrir un período de exposición pública e de alegacións, de recollida de alegacións no propio municipio de Sanxenxo, que entendemos que a ciudadanía de Sanxenxo debe ter facilidade para poder acceder a este proxecto, a esta petición. E, por último, que se analicen os termos da concesión e o seu cumprimento, porque hai dúbidas moi fundadas de que se cumprisen os termos da concesión, o cal anularía esta petición de prórroga. Agardamos que esta vez se este pendiente, non se mire cara a outro lado, e nós estaremos vixiantes. Gracias. Non rematei, pensei que me iba a perdón. Pensei que me iba a decir algo. Bueno, o pantalán que se construiu entre as praias de Iriña e a Panadeira, en principio era un proposta de 124 amarros que o Porto de Galicia concedeu a licencia no 2012. Houve mobilizacións sociais contra este proxecto, mesmo Concello, Colexio de Biólogos, Asociación de Educación Ambiental, Consumidor, e incluso hai informe do Colexio de Educadores Sociais que se manifestaron en contra. Se modificou o proxecto, se reduciu a 61 amarres, se cortaron 6 pilotes, se taparon con área foránea
e, aínda que a Consellería de Medio Ambiente dixo que non había necesidade dunha declaración de impacto ambiental, suxiron unha serie de actuacións que consideraron que non se cumpriron. Fundamentalmente, tiña que haber unha distancia de 33,5 metros entre a praia de Panadeira e o Pantalán, e os colectivos que están facendo investigación sobre este tema afirman que están en 16,85. Estamos falando prácticamente da mitade da distancia, o cual non permite, de facto, converte en zona portuaria as praias de Panadeira e dos barcos, limitan o baño, incrementan a contaminación e non permiten á cidadanía que poida disfrutar como facía destas praias urbáns. Segundo a Unión Europea, onde acudiu SOS Panadeira, as obras deberían estar sometidas a unha avaliación que teña en conta a conservación do espacio natural. Por lo tanto, tenemos unha iniciativa que vai nese sentido, que a Xunta de Galicia faga un informe para comprobar o impacto que este Pantalán pode facer nesta zona do litoral, que analice este incumprimento da distancia que ten que deixar entre a praia, que se corrixa. Por a miña banda máis nada.